Concello de Xinzo de Limia e a Universidade de Santiago de Compostela van presentar nuns días os resultados do estudo integral sobre o análise do sector da pataca e a súa importancia na comarca da Limia. Será o vindeiro 27 de marzo na gala dos premios Semente, pero de momento xa coñecemos algunhas das conclusións desta investigación. Os números demostran que a pataca non é só un cultivo identitario, senón o auténtico motor económico da comarca. Constata que a industria e as explotacións vinculadas ao sector da pataca xeran por si soas o 22,7% de todos os ingresos por facturación na comarca, acadando un volume de 65,6 millóns de euros no último exercicio analizado. Lonxe de estancarse, os datos revelan un sector con dinamismo imparable. Segundo se desprende da investigación académica, a facturación das empresas deste sector experimentou un espectacular crecemento do 70,3% nos últimos 5 anos, pasando dos 38,5 millóns de euros en 2018 os actuais 65,6. Este pulo económico consolida a Limia como a bisbarra líder no agro galego e un punto estratéxico de fixación de riqueza, cunha facturación por empresa que é 10 veces superior á media do resto de sectores produtivos locais. Ademais do volume de negocio, a saúde financiera do sector queda patente no incremento da súa rentabilidade. Os beneficios netos aumentaron un 113,7% na última década, o que supón duplicar a marxe nese período.